Antes de nada, quero recordar que, aínda que siga sendo un tema completamente subsidiario, os estudos de xénero tamén dentro da historia, é certo que non podemos negar a influencia que moitísimas historiadoras, sobre todo na época dos anos 70, dos anos 80, coincidindo coa terceira ola feminista, tamén coa transición á democracia española, pois levan facendo neste campo, non? E creo que invita a reflexión, antes de nada, pensar porque se xa levamos tantas décadas facendo estudos de xénero, porque segue sendo un elemento secundario nos plans de estudo, ou porque semella que é así. E despois, co tema das violencias, o que vemos é que son unhas violencias específicas as que sufren as mulleres e que teñen as súas propias características, porque tamén tiñan as súas propias características, a súa forma de actuar no espazo público nos anos 30. A través da fonte oral podemos ver como, por exemplo, as que máis se referencian adoitan ser as violacións, a tomada de aceite de rícino, as rapas de cabelo, pero, sen embargo, outras que consideramos que pode ter máis importancia, ou polo menos pudieron ser máis numerosas, se consideramos esta importancia en termos cuantitativos e non cualitativos, outras como as violencias económicas, multas, etc., ou as humillacións, as que eran vexadas, as familias das víctimas mortais, que habitualmente foron homes, pois estas últimas serían máis numerosas. Pero non por iso eu creo que o que debemos entender é que este tipo de violencias, estas tipoloxías violentas específicas, sexuadas, que sufren as mulleres polo mero feito de selo, son moi concretas, van á humillación, á categoría sexual do suxeito, e debemos consideralas en tal que así. A fonte oral ten un problema, que ten unha cuestión biolóxica, que é a caducidade da fonte coa que estamos tratando, que a xente que viviu na guerra civil, pois cada vez queda menos, e agora as únicas persoas que temos vivas daquela época probablemente eran nenos na época do golpe da guerra, dos primeiros inicios da ditadura. Para solventar este problema, xa dentro dos anos 70, sobre todo 80, primeiro en Madrid, despois se exporta este tipo de proxectos a Galicia, a USC, hai fondos de entrevistas orais, que o que nos permiten é que agora, 40 anos despois, podamos acceder a estas entrevistas, o cal é unha cuestión dun valor absolutamente incalculable, sobre todo para as investigacións que comezamos agora. Ora ben, o problema é que estas entrevistas están feitas nun momento e xa non podemos facerlles novas preguntas, non, ás persoas entrevistadas. Entón, estas cuestións de xénero, que tal vez agora temos moito máis interiorizadas, naquela época non tanto. De feito, para o caso da USC, por exemplo, temos en aberto no proxecto de Terra en Memoria, tanto as entrevistas do primeiro proxecto que hubo destas características de fondo de memoria oral, que foi o de Istorga, e despois outras máis adiante, que foron no proxecto de Nomes e Voces, ves esas diferencias, non, das entrevistas feitas nos anos 80, nos 90, nas que, incluso cando se lle preguntan ás mulleres, as cuestións de xénero quedan completamente relegadas, son unha mera anécdota, e, sen embargo, xa no proxecto de Nomes e Voces sempre hai que, ao menos, unha ou un par de preguntas de xénero para adentrarnos. Pois sí, as trabas sí que se atopan, sobre todo, creo que porque os arquivos carecen primeiro dos fondos suficientes como para, primeiro, algo tan básico como digitalizar, non? E ás veces teñen fondos para digitalizar, pero non teñen as persoas, non, o persoal para facelo, entón non se digitaliza, que no 2021 ás veces sorprende. Temos todo en internet, excepto ás veces o que é máis importante que estea. Aínda que, bueno, entendo que pois están as cuestións, a lei de protección de datos, a que moitas veces hai xente que se adscribe, pero, claro, sen darse conta de que a lei de protección de datos afecta aos datos ata X anos. Cando falamos, non de transición, pero cando falamos, por exemplo, da violencia xenocida, do golpe da guerra civil, está claro. Que pasa cando estes arquivos non teñen os fondos necesarios? Que moitas veces esta documentación non está clasificada, o sea, non está ordenada, non? E moitas veces ni siquiera aparecen as guías dos censos, dos arquivos. E que pasa cando sucede isto?
que entón a persoa investigadora vai completamente atentas e depende da boa vontade do persoal dos arquivos, que afortunadamente adoita ser espectacular, pero creo que non deberíamos depender desta boa vontade, non? En ese sentido, tamén, agora, post-pandemia, hai unha reflexión de fondo que coa pandemia e co peche das institucións, bibliotecas, arquivos, etc., algunhas destas institucións, agora, nesta nova normalidade, ou ben non abriron, ou abriron cos horarios hiperreducidos ou co espazo de investigador hiperreducido. Entón, as citas para poder investigar adíanse infinitamente no tempo, é moito máis difícil acceder, están poñendo trabas na labor de investigación, nalgo que, por outra banda, cada vez é máis urxente facer, porque todas estas problemáticas das que estamos falando, dos lugares de memoria, da historia recente, da xustiza transicional, que poderíamos tamén falar disto, da nova lei de memoria histórica, etc., dependen desas investigacións. E se non as naturalizamos, se non as normalizamos, pois temos un problema moi grave, e iso é fundamental a labor de arquivo. Eu creo que, ante nada, a cuestión dos espazos de memoria ten que formar parte dunhas políticas xerais e holísticas de xestión da memoria histórica e do espazo público, e como estes se interrelacionan entre sí. Quero dicir, por poñer un exemplo, simplemente poñer unha placa explicando que tal sitio foi un lugar de fusilamentos ou un lugar de un campo de concentración, se ben é necesario, non se pode quedar aí, non? Como sociedade debemos exixir, sobre todo as políticas públicas, non? E os entes públicos que se fagan moito máis, non? Con respecto a estes espazos tan característicos como pode ser Meirás ou a Casa Cornide en Coruña ou mesmo San Simón, non? Que está desafortunadamente completamente desleixado por quen, pola institución que unha vez lle outorgou ese lugar, esa illa de memoria, que despois lle retirou todos os fondos co cambio de goberno político. Antes de nada, tamén temos que escoitar as persoas que están traballando sobre este tema, non? O caso de Meirás é o máis claro, que hai xente que leva moitísimo tempo aliensada, traballando incansablemente para lograr o que se está facendo agora, é completamente inaudito con respecto ao que foi unha residencia dun dictador. Pero xa en termos prácticos, creo que sobre todo deberíamos aceptar a pluralidade de memorias como que é algo complexo. E no caso de Meirás tamén temos que aceptar que ese foi un lugar que foi a residencia dun gran nome da literatura española, que foi Emilia Pardo Bazán, tamén galega, aínda que non escribise en galego, pero tamén a residencia do dictador Francisco Franco. Entón, cando se musealice, que espero que sexa pronto, ambas memorias deben convivir, non? E ningunha debe blanquexar a outra. E isto se pode levar a calquera espazo de memoria que como palimpsestos conviven, non? diferentes lecturas e diferentes voces. E non creo que haya unha única forma de actuar sobre todos os espazos, non existe unha fórmula única. Cando se utilizan diferentes memorias para blanquexar unha ou para neutralizar unha, é porque hai uns intereses, non simplemente porque dous cartaces e entonces, pum, chocan, non? Entón, aí de novo, de verdade, fago moito énfase nas institucións públicas que se encargan desa memoria, porque son ao final quenes teñen ese poder de que o que é aparentemente o coñecemento neutro, pois non é tal. Para revertir iso, o que teñen que facer é escoitar, pois no caso de Meirás, a todas ese grupo de persoas que están traballando con Meirás dende hai moitísimo tempo, non? E que traballan dende unha óptica pois interesada en que pasou con Meirás a partir do 38, non antes, non? Con outros, sobre todo,
non é o que se fai, non nos debe preocupar o que se fai no momento de musealización do espazo, sino como se coida ese espazo no tempo. E de novo menciono o caso de San Simón, non? San Simón pasa de ser a Illa da Memoria no 2006, un espazo de rememoración, de manter viva a memoria das vítimas que ali estiveron, a de repente quitar fondos, deixar prácticamente baleiro o centro de interpretación, prácticamente é imposible chegar a illa, non ser que vayas con algún tipo de excursión, ou que vayas ao Sinsal, ou que vayas antes a as entregas do Premio Xerais, etc. Que, ollo, tampouco creo que debamos sacralizar estes espazos, non poden convivir facer un acto dun premio literario e recordar as memorias das víctimas. Que estean ambas memorias non significa que se vayan a neutralizar ou que se vayan a blanquexar. O que pasa é que aí hai uns intereses para que unha perviva por riba da outra, e o que temos que evitar. Creo que é unha cuestión que non ten resposta fácil, non? Como cando moitas loitas se masifican, teñen este risco de que se deturpen, non? De novo, pois co feminismo vímolo, cando de repente se comezan a comercializar por certa marca de roupa moi coñecida e con grande presenza en Galiza, pois we should all be feminist, non? Mentres esas camisetas as están facendo mulleres en Afganistán, en Bangladesh, por poucos céntimos a hora, con unhas condicións terribles. Que nos interesa? Primeiro, que vaya a xente a estes espazos, ou que esa xente non saiba entender esta memoria? E que, en realidade, tal vez a pregunta non debería ser esta, sino que podemos facer para que a xente xa vaya a estes espazos sabendo cal é a memoria de base. Podémolo controlar, por exemplo, dentro do caso español, metendo man no plan de estudo e instruindo a xente nestes espazos de memoria. Pero despois creo que tamén temos que ser conscientes de que se ven xente de fora, tal vez non vai a entender esta memoria. Bueno, as memorias tamén son volátiles no tempo, é o que ten a memoria, que nunca é estática. Do mesmo xeito que podemos camiñar por Santiago con monumentos do século XIX que xa non nos falan. Non nos falan a nós, e moito menos lle falarán aos visitantes que veñen a recoller a compostelana. De novo, instruir e tal vez actualizar, non, estes cartaces explicativos que pode haber alrededor dos monumentos sexa a clave, pero creo que a reflexión que ten que haber de fondo é que desafortunadamente sempre que algo se masifica, perde un pouquiño desa pureza. Bueno, creo que ante esta resposta moi clara que queda moito por facer, non? Como todas as cuestións en xénero, en realidade. Co tema dos plans de estudo está clarísimo. De feito, a diferenza doutros sistemas universitarios, non? Por exemplo, o anglosaxón, onde os estudos de xénero, os graos de xénero, xa os atopamos dende terceiro ciclo. No caso galego e no caso español, están completamente relegados á etapa de máster con sorte. De feito, a non ser que cambiara este ano, o ano pasado só había unha universidade, que era a Autónoma de Barcelona, despois de que o fixera tamén hai uns anos atrás a Río Juan Carlos, un grao en estudos de xénero. E iso tamén se traduce en departamentos, non temos departamentos de estudos de xénero. Non podemos deixar, primeiro, que os estudos de xénero quede nunha asignatura optativa, nunha materia optativa, porque non é así, ten que ser algo transversal e que, sobre todo, ten que estar de forma constante en todas as materias. Tampouco debería quedar a disposición da profesora ou do profesor, porque entón, primeiro, é desigual para o alumnado, que segundo o profesional da docencia que teña adiante, pois vai ter uns coñecementos ou outros, e despois é completamente injusto para a materia en sí, e sobre todo para a sociedade, que quen se revirte deste coñecemento que teñen as alumnas e os alumnos nas universidades. Se fixeron moitas cousas, pero tamén queda moito por facer. Segue habendo
claras eivas ás que as mulleres investigadoras se teñen que enfrontar constantemente. Pero tamén é certo que estamos vivindo, creo que é un momento de cambio, un revulsivo especial, grazas a mulleres como pode ser María de la Fuente, quen leva loitando dende hai tempo para que as baixas por maternidade non conten negativamente na valoración e te poden seguir permitindo avanzar na carreira investigadora cos méritos que tes, porque aparte eu creo que cando as mulleres investigadoras se queixan destas eivas, este teito de cristal, deste chambe gañento, terminoloxía propia dos estudos de xénero, non o fan porque queiran estar en lugares onde non merecen estar, senón porque teñen uns currículums que son espectaculares e aínda así non poden avanzar. E con isto tamén me gustaría mandarlles unha aperta e un bico moi grande a todas as amigas e sobre todo compañeiras e investigadoras espectaculares que desafortunadamente, pese a ter un talento abafante, un talento increíble, tiveron que deixar a investigación porque primeiro é un mundo precario e sobre todo é un mundo precario e hostil cando és muller. Afortunadamente, cando os poderes públicos non responden, a sociedade civil sempre está aí en pé de guerra, sobre todo o movemento feminista, como non. Ademais, temos que ter en conta o avance das novas tecnoloxías, o cal permite, incluso en tempos de pandemia, facer seminarios a través de internet ou encontros de todo tipo, sexan ou non académicos ou charlas. Tamén temos o nacemento de novas asambleas, organizacións, etc., de todo tipo, que, pois, de novo, poñen o pé cando non se fai dende as institucións públicas e moito menos as privadas. E creo que aí está a esperanza, pero non por iso debemos deixar de crer que, insisto, son as institucións públicas que deben tomar o relevo, non debe depender simplemente da vontade das persoas que se deciden organizar dende abaixo. Sobre todo, estar nos espazos que nos piden estar, como é agora mesmo eu nesta conversa. De verdade, eu creo que sí que hai unha demanda de historia entre o público, contrario que moitas veces se cree, non? Que sempre se dedique a historia aburrida, a xente non lle interesa, etc. Existe unha demanda e o podemos ver no material audiovisual, non? En series, películas, etc. Vémolos nos libros que se venden, non? Nas novelas históricas, ensaios, etc. Entón, a reflexión individual ten que ser, porque ás veces non somos nós, as persoas historiadoras, quenes ocupamos estes espazos. O cal tampouco ten que ser algo de nicho, non? Non ten por que ir detrás dunha elitización do contido histórico, pero sí que é certo que existen persoas que se forman na profesión histórica, na hermenéutica e na heurística, que ven detrás da boa interpretación de textos, fontes, etc. Esas persoas deben estar creando tamén ese contido. Entón, temos que estar neses lugares e temos que saber chegar a eses lugares e aí cunha fonda crítica persoal, non? Sabendo as veces que son as nosas eivas en título individual, pois a través ás veces de reformular a nosa escrita, de reformular como falamos, cada quen ten as súas virtudes, os seus defectos, está claro que non todos podemos abarcar todo, está ben iso, pero temos que repensar, non, como chegar, porque esa demanda está aí, e ás veces dende a academia non escoitamos ben o que a xente quere.